Praza de Armas. Temos boas noticias de Bruxelas. Un novo procedimento se abre contra a planta de gas de Reganosa. Non é só a loita na rúa, é a loita nos xulgados, é a loita nas administracións. Somos teimudos, levamos anos, pero somos porque temos a razón. Gracias a todos por vir aquí un día máis. Damos por rematado este acto e hasta